Ola a todos, son Sara, a vosa compañeira de quinto, e vou vos contar que é o Día Universal da Infancia dunha maneira moi fácil. É moi importante. Que celebramos o Día da Infancia? Imaginade que todos os nenos e nenas do mundo somos pequenos tesouros, para que estes tesouros crezcan sans, felices e podan conseguir o que propoñen necesitan unhas regras de xogo. O Día Universal da Infancia, que se celebra o 20 de novembro de cada ano, é o día en que todo o planeta lembra desde que nacemos ata os 18 anos. Temos uns dereitos especiais que son obrigatorios para todos os adultos e países. O libro de reglas dos nenos. Hai moito tempo, no ano 1989, case todos os países do mundo puxéronse de acordo e asinaron un documento superimportante chamado a Convención sobre os Dereitos do Neno. Este documento é como o noso libro de reglas e di que todos os nenos temos dereito a cosas como non ser discriminados, da igual se és dun país ou outro, se és neno ou nena, a cor da túa pel, se tes os mesmos dereitos, a ter un nome e unha nacionalidade, a ter unha familia que che coide e quérache, a ir ao colexio e ter unha educación, a estar san e que che atendan os médicos se estás enfermos, a ser protegido e que a ninguén che faga daño ou que che obrigue a traballar, a xogar, descansar e divertirche, a que te escoite a túa opinión nas túas cousas que te afectan. Por que celebramos este día? Celebrámolo por dous motivos. Para lembrar, para que todos os maiores, pais, mestres, políticos, lembren que teñen que facer todo o posible para que os nosos dereitos cumpranse sempre. Para axudar, porque por desgraza hai moitos nenos no mundo que non teñen comida, que non poden ir ao colexio ou que están en perigo. Este día serve para que pensemos neles e buscar maneiras de axudarlles. Así que o 20 de novembro lembramos que ser un neno é moi importante e que temos ter voz para consumir o mundo mellor. Credes que vos diga un dereito que para min é o máis importante? O dereito máis importante para min é que todos coiden de nosoutros e que nos escoiten a todos.